Eh, imos comezar. Vale, pois xa estamos no intermedio da semana, xa estamos a mércores en a charla da tarde, digamos na conferencia da tarde, así que estamos xusto no punto medio da semana. Ahora imos a ter para falar, para facer o seu relatorio a Sabela Hermida. Sabela Hermida é actriz e bailarina de ampla trayectoria e de polifacética formación e de Vigo, pero de raíces ourensanas, do rural ourensano. Neste sentido, protagonizou máis de 20 produccións teatrais, no e do audiovisual participou en diversas series de televisión e protagonizou a súa primeira película recentemente, ainda que la destaca sempre esta labor do teatro. Digamos, o teatro é o seu espazo, así que hoxe aquí estará moi ben tamén neste teatro. Por outro lado, no eido académico licenciouse en Filosofía pola Universidade de Granada, aínda que comenzou os estudos aquí en Santiago. Realizou o mestrado en artes, artes Escénicas na URJC de Madrid e doutorouse en Artes Escénicas cunha tese sobre o desenvolvemento artístico de María Casares dentro do marco existencialista francés, tema que trata tamén o seu primeiro libro publicado ano pasado, coa editorial Xerais, María Casares Fronte ao Espello, de 2022 e que vai ser a temática que trate no seu relatório de hoxe precisamente. Así que sin máis dilación, vos deixo con ela. Gracias. Bueno, boas tardes a todas e todos. Moitas grazas por estar aquí. Quería empezar con os agradecementos primeiro a Dani pola, pola súa presentación e eh, tamén aos amigos eh, Monse e Anxo por convidarme a toda aula Castelao a eles coñecíos tiven a sorte esta mañá de coñecer o resto do equipo da aula Castelao e E xa, para min, é, un, é unha honra estar aquí, e eh, tamén me impón bastante, teño que decilo, bueno, en este escenario estuve actuando, pero, pero non, non dando ninguna conferencia, eh, porque para min é moi importante esta semana de filosofía, xa que, bueno, a miña historia tamén é a historia dun estudante de filosofía, como decía el Eufixen, o primer ciclo de filosofía en Santiago de Compostela, e eh, recordo esta semana que esperábamos con paixón os meus compañeros e as miñas compañeiras. Eh, sempre digo, non só so que algo que me pasou xa esta maña tamén, non só polo que podas aprender a que nes podas escoitar, senón porque vas creando esa, esa familia, esos compañeros maravillosos que se convertiron na miña familia de amigos. E esta maña pasoume outra cousa moi fermosa que foi eh, reencontros con profesores de universidade, eh, os que lle teño moito cariño, a compañeros e compañeras que tamén están por aquí, eh, poder eh, disfrutar da sabiduría de Jarauta ou eh, incluso coñecer a ídolos adolescentes como é o caso de Fermín Muguruza, así que xa, solo por todo iso, moi tal, moi tal grazas a Aula Castelao por convidarme. E, nada, primeiro quero facer un pouco unha introducción do que vou a falar, faré unha brevísima introducción e contextualización o, o concretamente o esencialismo francés, xa para pasar a centrarme nas correlacións entre María Casares con esta corrente eh, analizarei un pouco os factores de por que María Casares entronca tamén co pensamento existencialista e a vez tamén contarei por que María Casares dende moi nova, dende os seus inicios artísticos, foi un referente e un símbolo para a corrente existencialista francesa, concretamente para o teatro existencialismo existencialista, pero tamén para toda a, a sabangarda da época, e, e tamén un referente para o compromiso político non só en Francia, senón con esos galeguistas exiliados republicanos que fixeron a súa labor e a súa vida escapando do, do franquismo en Latinoamérica. Así que empezamos por partes. Ben, pois o existencialismo como corrente filosófica culmina en Europa nos anos posteriores á Segunda Guerra Mundial, é dicir, os anos 40, digamos que marcan o auxe e o aposeo, moi especialmente en Francia e así moi xenéricamente, porque aquí seguro que está cheo de filósofos e filósofas que saben sobradamente máis camín, pero podemos definir como aquela corrente de pensamento que fundamenta a súa análise na existencia concreta do ser humano sen outro fundamento ou orixe que a propia existencia. É dicir, o ser humano pasa a ser orixe fin de todo xa non existe a esencia, non se contempla, senón só a existencia, a existencia concreta do ser humano. E nace, por suposto, en oposición a correntes filosóficas anteriores, como o empirismo e o racionalismo, ainda que, lóxicamente, estes pensadores, sobre todo os pensadores do, do existencialismo francés, beben, como sempre, ¿no? doutras influencias filosóficas ou non filosóficas explícome por unha parte, están son deudores de, de filósofos alemán do siglo XIX XX, especialmente de Schopenhauer Nietzsche, e tamén de Husserl e Heidegger, Heidegger especialmente presente en toda a filosofía de Sartre, como el mesmo reconocía sobradamente, non? tamén de Kierkegaard, etc. Pero dentro das eh, influencias non filosóficas podemos destacar tamén a, as que están no puro ámbito teatral ou da literatura. Get, Shakespeare, Dostoyevski, ou mesmo, porque aí está o orixen de todo desta de unión entre filosofía e artes escénicas na tragedia clásica, onde están pois, presentes as temáticas universais puramente humanistas como a morte, a búsqueda de felicidade, o amor, etc. etc, etc. E... E, ainda que existen diferentes tipos de existencialismo, como o agnóstico, o, o ateo e o cristiano, precisamente María Casares co tipo de existencialismo que, que entronca e co existencialismo ateo francés que estaba liderado por Jean-Paul Sartre, Simone de Beauvoir e Albert Camus, como veremos tamén co que tuvo unha intensísima relación e colaboración artística e intelectual ao longo da toda a súa vida ata a morte do, do, do Premio Nobel no ano, no ano 60. Entón, como decíamos, a corrente existencialista francesa xurde Eh nos anos 40, como resposta ás secuelas sociais e humanas que deixou a Segunda Guerra Mundial, como dicía María Casares, hai que buscar na desgraza o fecundo. E aí foi unha unha gran fonte de de, de cultivo, un gran caldo de cultivo para todas estas avangardas e, e pensamentos contemporáneos. Eh coincidente con este apoxeo das avangardas e do existencialismo é cando María Casares empeza a súa carreira artística, xa que la debuta no ano 1942 no Teatro Macturéns de París, que, como di ela, eh, resulta ser o seu segundo nacemento, dice palabras textuais, que ela renaceu no ano eh, 42 no Teatro Macturéns de, de París. E isto non é nada nimio, porque María Casares empezou a existir indesolublemente no teatro e para o teatro. No? A súa entrega foi absolutamente, digamos, casi metafísica e, e, e puxo toda a súa as vivencias, os seus coñecementos, as súas formacións ao servizo da, da arte dramática. Ben, o ser precisamente coincidente a súa... Bueno, quero recordar, para que non o sepa, que ela foi filla de Santiago Casares Quiroga, entón o principio da Guerra Civil no ano 36 tense que exiliar escapando da dictadura, bueno, da guerra e dispol da dictadura, por suposto e eh, exilia ese en París no ano 36 e moi pouco despois xa se decide, como diela, de que debería dedicarse a arte dramática non só porque ela tiñe un talento especial e ela mesma lle gustaba, tamén resultou ser que a necesidade esperentorial da súa familia eh, pues pois, rápidamente converteuse no que ven sendo unha cabeza de familia, así que dende moi noviña tuvo que, que, que buscarse a vida e pasou a ser a, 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 pois, a que, a, que, a que traía os cartos a casa, por así decirlo. Ben, pois nestes, nestes inicios, eh, todas as avangardas artísticas e intelectuais viron nela un referente primordial, non só pola calidade artística que a tiña, non só polo compromiso que demostrou sempre no dimel profesional, porque María Casares non foi unha simple actriz que se restringiu a facer eh, ese traballo, senón que ela sempre participou activamente en todas as postas en escena, nas adaptacións, como decía nesa entrega prácticamente metafísica, ¿no? senón que tamén era unha muller que desde dos seus inicios mostrou un compromiso radical e total eh, para que a República, para a loita da liberdade, da democracia, sendo mm, unha das súas bases fundamentais na súa vida, o que quería era dignificar, é restaurar a memoria de seu pai. E por iso todos estos, estos, artistas que estaban tamén na loita, na resistencia, ela participou activamente na resistencia francesa, prestando sempre a súa voz, a, incluso arriscando a súa vida eh, para, para col demais, para, para o apoio á resistencia e a, e a democracia, pois, lóxicamente, vian nela o vehículo a transmisión perfecto para plasmar as súas obras unindo o compromiso artístico co compromiso ético-político. Entón, eh, dende ese momento tamén, digamos, que a súa perspectiva existencialista está absolutamente condicionando o seu debido existencial por factores que ora falamos, que xa previamente a entroncar directamente co pensamento existencialista nos anos 40, digamos que por factores vitais existenciais e tamén por, fa, por factores familiares a conducen directamente hacia ese pensamento, aínda que o a corrente filosófica puramente, por así decilo, veu da súa relación, como comentaba antes, co filósofo Albert Camus, quen lle posibilita elle, mm, e, e, e a, a, a inmiscuye directamente nas no, lecturas de filósofos ou precursores do existencialismo. Ela era unha fervente admiradora de Nietzsche, fundamentalmente, era o seu filósofo de cabeceira, ou xa de autores propiamente existencialistas, cos que tamén entrou en relación como é o caso de Sartre ou de Simón de Beauvoir. Eh, como decíamos, por educación, por formación e polas circunstancias vitais, compartía moitas teses da corrente existencialista, como digo, eh, antes do seu que facer teatral. E a partir dese momento do seu debut, adapta moitas destas tesis existencialistas, tanto o seu proceder artístico como vivencial. E ora vamos a analizar un pouquiño algunhas delas. Vou a poñer unha foto de María Casares de infancia, porque como vamos a empaz, empezar por estes factores que xa de oberce, como por así decilo, lle veñen dado esa, esa conexión que tuvo ela despois co, co compromiso humanista existencialista, pois vamos a vela como era de pequena e tamén co seus pais. A ver... Ben. Esta é a primeira foto que teño, co seu un mameluco. <laughs> e aquí está co seus pais, esta é unha foto realmente dos anos da República, en ronda, co seu pai Santiago Casares Quiroga e a súa nai Gloria Pérez, que en aleva no, no colo nesta foto e a súa irmã paterna Esther, que era a filla solo de Santiago eh, Casares Quiroga, Eh, bueno, é que se me meto xa a contar a historia de Esther, mm, teño a hora de, <laughs> de conferencia dada, pero bueno, unha figura que insto a que coñezades, porque, como sabedes, as mulleres sempre somos as dobles silenciadas, a historia de Esther ainda é moito máis, e foi realmente quen sufriu máis duramente as consecuencias da, da dictadura franquista. Esther Casares Quiroga, para que busquedes e apuntedes, porque a verdad que, que é digna de coñecer a súa historia no seu paraíso perdido, a praia de Bastiagueiro. Pois ben, para comenzar, María Casares o que comparte cos existencialismos ateo, perdón, é que non era ateísta por herdanza familiar, a súa familia paterna era absolutamente e declaradamente atea, non só o seu pai, senón tamén os seus avós, tíos, etc. etc. Na mentras que da súa nai nunca se soubo con certeza se era crente ou non, pero dende logo nunca tuvo unha infancia nin castigada, nin religiosa, foi unha infancia absolutamente eh, liberal, como a mesma en reiteradas entrevistas que fixo, pois, pois sempre o, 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 o declarou como un valor fundamental, non ser criada nesa base de, de liberdade afastada da concepción do pecado, dos medos, etcétera, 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 no? Entón, bueno, pois, pues, pois pues eso que xa dende de infancia non ten unha educación ni religiosa, nin de, de, de creer ningún Deus, na súa época adulta, digamos que, optou por ter como única religión e creenza suprema a capacidade de potencia do ser humano para consigo mesmo e tamén para o compromiso co outro. O sea, praticou sempre unha ética humanista e o que se chama unha ética de acción. Para ela non existía máis legislador na vida que o propio proceder reflexivo e crítico de cada ser humano respecto a sí mismo e co mundo que lle rodea tamén moi entroncado co, co pensamento existencialista. E, por suposto, a capacidade de cada un, esta ética eh, de acción e, e, e de autocuidado tamén, para atribuirse as súas propias normas e líneas éticas a seguir. Dende logo, era a persoa que, que menos xuzgaba, o, porque dice que cada quen exactamente ten que administrar a súa propia vida e a súa e a súa propia liberdade consideraba que somos non somos nada máis cunha existencia en búsqueda constante na procura. Tiña hasta, eu creo, que unha especie de obsesión pola evolución. Ela evolucionaba constantemente. De feito, decía que no seu proceder, cando se fixo xa unha, unha actriz con bastante recoñecemento sempre gozou de bastante recoñecemento éxito, ata convertirse na gran dama do, do teatro francés contemporáneo, non? decía que sempre que ela se sentía querida, que por unha parte sentirse querida é maravilloso, pero tamén é moi perigoso, porque decía que sentirse querida tendía a un acomodarse e a chegar o que ela tanto temía, que era o anquilosamento, así, anquilosamento teatral. Entón, ela buscou toda a vida nunha evolución constante para encher así tanto o seu proceder existencial como artístico de creatividade e de fluir. Eh, tamén da infancia lleven a ra racionalización e a naturalización da morte, outra tese compartida co pensamento existencialista. Primeiro, isto tamén, ora que falábamos do rural, por unha parte, sobre todo, isto eh, tomou conciencia nos xogos e nas vivencias que lativo do rural galego, porque, inda que naceu na Coruña, pasaba moito tempo na aldea de, de Montrove. E xa, a parte de outros grandes teusouros que, la, que lle deu o, o rural galego e Montrove e a súa grandísima praia de Bastiagueiro, que que a temos, que decía que era o seu paraíso perdido, e o que guarda con, con, durante toda a súa vida nun lugar privilexado da súa memoria e do seu corazón, Pois esta naturalización ven isto da, da, vivencia rural, dos animais, do, do, do paso das estacións, do contacto ca natural e ca naturaleza. Pero, sobre todo, tamén se potencia exponencialmente cando está a, la, a Guerra Civil, previo ao seu exilio. María Casares, tamén para que vos dedes conta da grandísima madureza eh, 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 eh do tipo de persoa que era sendo un adolescente de 12 anos, pide o seu pai entrar a xudar no Hospital Oftálmico de Madrid, que estaba convertido en hospital de urxencia para xudar o bando republicano, unha nena de 12 anos. E ali entra como enfermeira de urxencia. E di sempre que, aparte de ser unha das ferramentas éticas que mal lle xudou ao longo da súa vida, ali naturaliza absolutamente o dor, a dor e a morte, e tamén dice que que, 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 que a súa empatía se maximiza eternamente por nesta experiencia cos enfermos moribundos, etc. etc. E, e que para ela non, a existencia non ten sentido sen a morte, é decir que a vida e a morte é un todo indivisible, tampouco entendeu nunca esa necesidade de escapar da, da idea de morte, senón que ela quería pasar con plena consciencia, dicir, que, se, que o que máis lle gustaría na vida era pasar con plena conciencia incluso ese proceso, o proceso da morte, porque decía que así a súa vida sería completa. Eh, pero isto non significa que, sen, que tendo esta, non sei como dicilo, plácida non concepción da morte, sempre escapou e ti unha repulsa radical, por suposto, por calquer forma de sufrimento, tanto para ela como, como para, para o demais. Como decía antes tamén, A súa ética fundamentábase en sólidos principios humanistas, herdanza paterna. Así como para poñer un exemplo do, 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 de como se criou María Casares, e así retomo e falo un pouquiño de, de, Esther Casares, Quiroga, seu pai, un señorito burgués da Coruña da época, eh, no ano 1912, ni máis de menos, trouxo a súa filla, Esther Casares Quiroga, que era filla de solteiro, nunca desvelou tampouco por respeto a Nai, porque a Nai non quería que se desvelara quen era a identidade de, da, Nai desta nena, e troixo a con el, criou na como unha filla máis, absolutamente, a súa muller Gloria Pérez, aceptou e cuidou na como unha filla máis, E, entón, entonces quero dicir era tamén se di que ela xogaba coas fillas das prostitutas da Rúa do Papagallo da Coruña, o sea, quero dicir que que tiña xa un un xermen familiar de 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 liberalidade, de camaradería, de de valores éticos e humanistas moi fondos, e por eso sempre levou os seus pais como bandeira, non só porque os quería como pais ou por criálo ou por darlle cariño, senón que ela realmente consideraba que eran guías e referentes éticos. Isto tamén, tamén é, é digno de, de salientar. Non? desta época, tamén da infancia, outro dos privilexios que lle deu a Segunda República desta comunión entre todos os seres humanos, desta necesidade de, de axuda entre todos para, para crear algo superior e común, aplicou unha moi directamente no seu proceder artístico e interpretativo respecto á noción de equipo. Ela entrou no Instituto de Escola, estuvo cinco anos que, que durou a, a República, e, entre as moitas cousas que, la, que salientaba deste lugar de ensino a vagarda educacional da época e que ela sempre dixo que non había outro lugar de formación millor, millor que este, foi a noción de aprendida dentro dese de marco do de Instituto Escola que era a noción do equipo. Ela decía que para un resultado satisfactorio da, dun, dun proxecto artístico, era necesario a implicación e a coordinación entre todos os elementos e entre todos os axentes integrantes dese proxecto. E que era exactamente igual de importante o, o actor ou actriz protagonista como o, o, o axudante de, de luces ou axudante de dirección. Que importante era... Eh, darlle forma, facer carne a idea do poeta porque para ela os autores teatrais realmente eran poetas. De fito, decía literalmente, o teatro para ser teatro ten que ser poético, senón é outra cousa, é show, é espectáculo, pero nunca sería teatro. Non? Ela tamén, eu sempre digo que é unha gran mostra de, de, a súa vida sempre fixo como poética existencialista, diría, en todo en todo que facía, en como falaba. Eh, se, vedes, se te ocasión de vela en entrevista que ora, grazas a, a, a internet e Youtube, bueno, fai anos era máis complicado, pero ahora hai moitas cousas colgadas, sobre todo a partir do recente centro que celebramos o ano pasado, pois eh, solo vela como falaba e como se expresaba a través encima de esos ollos maravillosos que contaban o visible e invisible, creo que tamén vos poder facer unha, unha boa mostra desa poética existencial que, que xercía con continuidade. Non? Pero, sen dúbida, eu diría que desta, destos factores Previa, previo artístico ou previo ao seu debut que a leva directamente a a unirse co co pensamento existencialista foi A condición de exiliada. Eso estivo 40 anos de exilio, sempre di que o exilio foi a súa etapa vital máis importante e esa esa sensación de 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 angustia de nunca atopar unhas raíces fondas nas que a, nas que o sentimento a pátrida eterno levou unha a conectar directa e frontalmente con pensamento existencialista de feito vou ler unha unha frase textual que, que di nas súas memorias, das que tamén falarei un poquinho máis adiante, residente privilexada. Decía, desde que abandonei España en 1936, sempre vivín en estado de urxencia. Ou tamén outra das súas frases míticas que creo que resume moi ben o seu tipo de pensamento e o que, e o que significou para el o exilio. No? Di, cando uno está exiliado, está exiliado para sempre, pero tamén se aprende outra cosa, que non hai fronteras. De feito, as súas memorias, estas das que falo, residentes privilegiadas, están dedicadas ás persoas desplazadas. E decía que o teatro é o lugar para eles tamén, para os desplazados, para os apátridas. O lugar que acubilla a todos nun, nun, proxecto en, un, en, unha, en, en comunión. Así que ela, dende a súa individualidade galega, que sempre defendeu e sempre levou tamén como bandeira, universalízase a partires de experiencia do teatro e do exilio, facendo do teatro a súa patria. Fai pouco, isto tamén me pareceu unha pregunta moi fermosa que me fixeron unha vez, un rapaz moi novo, ademais, con uns 17 ou 18 anos, que me pareceu moi curiosa e moi inteligente a pregunta, decíame, ti crees que María Casares, se non tivese, non tivese pasado pola experiencia do exilio, sería a actriz que era? E eu, honestamente, creo que non. Dispois de todo que levo lido, investigado, visto na súa forma incluso de interpretar, eu penso que non, porque... Lóxicamente, cando os seres humanos non temos algo, todos, todos necesitamos ter unha identidade, todos necesitamos ter algo donde agarrarnos fondamente. Entón, eu creo que este, que este sentimento de non ser de ninguna parte da, da patria perdida, tamén tivo a mala sorte de perder os seres máis importantes da súa vida en unha idade moi nova, fixo eu creo que se agarrase con, con esa intensidade e esa entrega plena eh, o teatro eh decir, é que nela non había ningunha liña divisoria, desto vamos a falar agora, entre o teatro e vida, eran a mesma cousa. Exactamente tiño unha visión a darte dramática absolutamente eh vitalista e existencialista. É decir, que ela pensaba que sin vivir intensa e plenamente, tanto as etapas vitais como afondar nos sentimentos a a un nivel máximo, eh, pois sería imposible ser unha boa interpreta na, na escena esa esa mochila da que nos da que nos eh os actores non nutrimos, no? Que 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 está claro que eh non nutrimos da existencia humana de todo o que pasamos dos sentimentos eh porque ainda que ás veces eh, non pasáramos por unha situación determinada, que é raro, o gallá ninguén pasará pola experiencia da morte de un ser querido, pero realmente, ainda que non o pases a nivel personal, podes imaginar ou empatizar cador, cador, cador do outro, non? que isto tamén era moi era moi da Casares. Entonces ela decía que sin, sin meterse intensamente a vivir o que a vida precisamente valga redundancia, tanto bo como malo, por eso tampouco quería escapar do, dos sentimentos e do que provoca a morte, ¿no? Non se pode ser unha boa intérprete enercena. escena. A vez que cree que o que a, que a realidade teatral, o sea, que, que o proceder teatral non deixa de ser unha plasmación de todas as realidades posibles, bueno, incluso tamén ás veces as imposibles. Por eso é unha retroalimentación constante o teatro e a vida. Ademais, para ela, o único que adotaba de sentido pleno é esta entrega radical á arte dramática. Polo que sempre, como comentaba antes, destinou os seus coñecementos, o seu proceder vivencial, a súa formación, a ser unha mellor intérprete na escena. E tamén todas estas peles que, eh, que habitou, todos estes textos que interpretou, dice que a fixeron moito mellor persona, porque incluso sin coñecer, sin saber o que son os monstros, a, a, as cousas negativas, non tería referencia para saber o que non hai que facer ou no que non, hai que, non se hai que convertir. É dicir, que María Casares prodúcese o sentido da doble representación, unir os propios sentimentos, experiencias persoais e vivenciais ca estética da representación artística. Despois, por outra parte, como tamén falábamos que é algo básico no pensamento no proceder existencialista, a concepción do ser humano para ela é que a, é, os seres humanos somos seres indeterminados, que ímos facendo procuras constantes e insistentes eh para encher de sentido e de creación tanto a vida como como a arte, ¿no? Pensaba que a través das diversas e sucesivas crisis existenciais, de feitos eh que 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 experimentamos as persoas ao longo da vida, o que ela denominaba como mudas, cambio de peles, nunca mellor dito, tamén isto é moi poético e existencial, ¿no? O ser humano vaise transformando eh, polo que a concepción das persoas, da mesma maneira que a concepción dos existencialistas, é que nos consideramos como un constante proxecto. Aí tamén o puso Heideggeriano, non? Onde as accións, a ética da acción, vai trazando a vida e o destino do ser humano. Eh, e tamén isto é o que comentaba antes que, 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 que ela no, no, ámbito artístico con, cando os decía de sentirse querida é perigoso porque se te acomodas no lugar dado nunca vas a evolucionar como artista ela empezou facendo moitísimo teatro clásico Eh, moito teatro tamén de corte humanista, existencialista, pero dunha concepción, quero dicir, de posta de escena moito máis clásica, ordinaria, e foi evolucionando ata, ata, outros universos moitísimo máis contemporáneos, rompedores, ela que non era bailarina, meteuse de, de, de cheo tamén na, nas propostas eh, de teatro-danza, na, na, nas propostas na que a música levaba un, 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 un factor e un factor fundamental, como as súas propostas con Jorge Labelli, etc. etc, etc no? E ela di que exactamente tanto como intérprete en la vida como na arte non hai nada máis que búsqueda, búsqueda na creación, porque senón eres un artista morto. De feito, fai estas declaracións que vou a ler tamén unha, unha dar citas a, a unha entrevista que lle concede a José Mon León, con motivo de da, da súa próxima, bueno, iban a estrear próximamente o Adefesio de Rafael Alberti, que tamén farei un, un breve unha, unha breve intervención sobre eso. Eh, en esta entrevista que lle concede a José Monleón di, Entonces no hay nada más que búsqueda como buscamos en la vida lo que en Francia llamamos un teatre de la recherche del que, no podemos, del que nos podemos incluso reír, pero es el único sincero, porque en el fondo está arrojándose contra las paredes para ver si abre un boquete, exactamente igual que hacemos en la vida, para ver lo que sale y a ver si conseguimos crear algo. El teatro es invención constante y el lugar donde para el actor y el público se vive lo que se tiene dentro y no se vive, lo que no se puede vivir por una razón u otra. En no tocante a esta búsqueda insistente e de, de tanta necesidade da súa identidade, María Casares tamén na misma entrevista manifestase da seguinte maneira. La primera vez que sentí que algo no iba, que en el fondo de mí había unha especie de arenas movedizas, fue en unha crisis moi fuerte, en plena crisis en los años 60. Aquí fa unha acotación, no anos 60 e cando morre camí e tamén moi recentemente perdera a un dos seus grandísimos amigos e parellas artísticas que era Gerard, Gerard Philip. Bora vou a ver se atopo unha, unha das fotos e poño vos tanto de Camí como, de, como de Gerard Philip porque inda que ela sempre tuvo unha concepción moi lúcida e aceptou a morte con total naturalidade, ela mesma recoñece que exactamente a morte de Camí foi o único acontecemento vital que non foi nunca capaz de superar. De feito, moitos anos despois era incapaz de seguir falando de, de Camí. Bueno, continúa. Pois pues, en plena crisis, en los años 60, empecé a tener una necesidad absoluta de encontrar mis raíces. Eh, por último, porque bueno, son hai habría moitas máis tesis, pero non sei como va. bueno, vou vende hora, pero ainda queda a segunda parte da do, do, do relatorio, así que tamén outra das tesis fundamentais é que María Casar el defende que grazas ao teatro e mediante interpretación aprendeu que cada unha das individualidades humanas constitúe o todo do universo e que cada un de nós vai trazando, descubrindo e traducindo en actos o camiño a seguir. Pero, aunda ca, que cada un de nos aportemos un significado concreto, nunca ninguén debe impoñer o seu criterio e as normas en seguir para o resto da humanidade. É dicir, ela non cría nas verdades absolutas nin das supremacías. De feito, algo que tamén destaca moito de, de Albert Camus do proceder de Albert Camí en contra de Sartre e Simón de Beauvoir, que lle parecían un pouco máis os intelectuales de salón, como ela decía, ou que se quedaba moito máis no mundo das ideas, ou que eran moito máis impositivos, de Camí ela destaca que, que como formador ou cando intentaba formar a alguén nunca xa máis intentaba impoñer un criterio concreto, senón que digamos que ele facilitaba as ferramentas, recomendaba iso, as lecturas, etc., etc., como as teclas donde tocar sin, eh, para que o, outro tibera esa, esa capacidade crítica e reflexiva e despertase as súas propias, as súas propias conclusións. Non? Ben, e ora vou entrar na última parte na segunda parte de, desta de, intervención, que precisamente María Casares na expresión artística do existencialismo e do teatro existencialismo, perdón, existencialista francés, concretamente. Digamos que ela é un, un dos tantos exemplos no, da, da vinculación entre arte dramática e a filosofía. De feito, eu se fixen a tese sobre, sobre ela foi, foi por isto, porque... Eh, a miña formación principal precisamente, e a filosofía, ainda que logo toda a miña trayectoria profesional, mayoritariamente, está nas artes escénicas, concretamente no teatro, tamén o fixen o doutorado aí. Entón, digamos que, aparte de, de, de querer facer a tese sobre unha muller, mellor sobre unha muller galega, unha muller actriz, sobre todo unha muller silenciada, porque non nos olvidemos que, que esta muller que foi tan importante para o teatro contemporáneo, para a Francia, para, para Latinoamérica, etc., etc., neste país estuvo absolutamente silenciada como se non existira. Evidentemente, condicionamentos políticos, o sea, dados polo, por, quen era, por quen era seu pai, no? Eh, pero aparte de todas esas eh, factores que la tiña que me atraían a priori, eh, era como o vínculo perfecto para unir estas miñas dúas paixóns, formacións no? E, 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 proceder profesionais que era a filosofía e as artes escénicas. Entón, nela encontrei unha, unha, gran, unha gran bandeira. Non? E, bueno, Pois ela é unha dos exemplos desta vinculación que ven desde o principio dos tempos, non? Entre, entre filosofía e teatro. Porque, como decía antes, xa na, na tragedia grecolatina, Xofocles, Esquile e Eurípides plantexaban en escena os conflictos máis sensibles para a humanidade, no? e tamén para a sociedade, pero que son absolutamente universalizables e transportables a outras épocas futuras. No? Tamén hai unha clarísima unión entre filosofía e teatro con Shakespeare, porque o proceder de Shakespeare non era só o proceder dun artista creador, tamén era o dun filósofo reflexivo, ¿no? Que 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 de feito plantexan en toda a súa dramaturxia os grandes temas filosóficos e, e bueno, ábrese imensamente o mundo do do ser humano humanista ser ou non ser, no que máis vou dicir. <laughs> eh, desta dramaturxa xaspirana, precisamente, é onde bebe e parte tamén todo o teatro contemporáneo. Por iso digo que son temáticas e son formas de escrita ou formas teatrais que nunca van a ser caducas. Por iso os convierten en clásicos universais. Podemos falar de, de referentes en España, como é o caso de, de Calderón, no? Tamén é, é é claramente unha unha dramaturxa humanista e existencialista, ou os grandes da da literatura e da dramaturxia rusa como Dostoyevsky ou Chekhov, dos que tamén era María Casares moi moi fan, que fan puro existencialismo literario. Quero dicir que en definitiva, tanto a historia eh do teatro como a da filosofía buscan semellantes plantexamentos é decir, expoñen as grandes temáticas que afectan a calquera época, sociedade e que son comuns para todos os seres, os seres humanos, vamos, os básicos existenciais, a vida, a morte, a procurada felicidade, etc. etc. E tamén foi dendo comenzo nestos dous ámbitos, tamén na filosofía e no teatro, onde se insta a despertar a capacidade crítica, a capacidade de denuncia, a capacidade de reflexión, no tanto para o espectador como para o lector. E é precisamente neste tipo de teatro e con este tipo de autores onde María Casares atopa as súas preferencias artísticas. Xa Se sexa nos textos puramente do existencialismo francés contemporáneo, como en todos estes precursores que levan a escena pois pues esta digamos, estética e poética existencialista e humanista. De feito, se observamos a súa carreira, agora vou a citar unhos cuantos nomes que, que a consagraron como esta grandísima actriz que é, ¿no? eh, pois en tanto en cantidade como en calidade ocupa un lugar absolutamente privilexiado este tipo de teatro e de, e, e de texto. Entón, eh, María Casares protagoniza algunha das pezas teatras máis representativas e significativas do momento neste auxe do teatro existencialista, como a Albert Camus, a sobra al de Sartre e tamén al de Paul Claudel, que era bueno, un existencialista cristiano, ou Jean Genet, que facía tamén un teatro puramente existencialista. Estos autores na súa dramatúrxia presentan temáticas fundamentais e recurrentes do existencialismo e do humanismo. A angustia vital, a náusea, a guerra, o exilio, principalmente a situación do ser humano dende a súa individualidade, mostrando os principais conflictos e frustracións dentro dun mundo no que a vida e a morte coexisten como presencias creativas. E a implicación de María Casares con este teatro existencialista xurde xa na súa primeira eh, compañía teatral que falaba antes no Teatro Marturáis. No? Cando lle presentan oficialmente a Albert Camí porque le iba a ser a protagonista da, da obra O Malentendido que se estrea no ano 1944. E para darvos outra significación da madureza e do compromiso ético e político que mantivo sempre esta actriz, era unha rapaza ainda moi nova, tiña 22 anos, no, no 44, ainda non os cumplira, pois conocido o activismo político de Camín que estaba absolutamente involucrado na resistencia, bueno, un membro activo, pois nunha época tan convulsa como ocupación nazi de París, na estrea neste teatro, unha gran parte do público abuche a María Casares, que era a protagonista, que estaba casi todo o tempo en escena de feito, eh, con insultos, amenazas, porque foi unha muller tamén moi amenazada, etc. etc. E ela estoicamente manténse en escena, que a ver quen é capaz. E sobre todo porque ela naquel momento non tiña casi nin tabla, levaba un ano e medio, dous anos escasos de, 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 proceder artístico. Pois aguanta estoicamente hasta que la di literalmente o final da, da obra que xa entre caixas se derrumba, vamos, que prácticamente se, se desmaya outra mostra que para estes autores tan políticos ou tan comprometidos non? Co, co, humanismo viran nela un referente e un símbolo tan importante. Outra mostra do seu compromiso que é importante nesta época na no ocupación é que chegou a arriscar a súa vida ela e a súa nai por eh, acoller na casa a xudeos represariados e evitoulles a moitos a morte. De feito, hai unha, idea, unha, unha historia terrible que la conta Unha unha amiga súa que coñecera no Instituto Victor Durroix, que foi onde estudou cando ela chegou a, a París, Nina, eh que era unha un, era era psicóloga, eh, daba daba clase na na universidade, e tiveron esta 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 muller escondida na súa casa, e unha vez que se foi para visitar a súa familia, aí foi apresada, levaron a Auschwitz, o campo de concentración con un montón de familiares máis e ali foron asesinados e nunca volveron a velas. Quero dicir que ela o compromiso radical non só era como intérprete, non só era como actriz, senón que o demostrou ao longo da súa vida, ela e a súa familia para correr para todo dos seres humanos porque xa que como ela, ela mesma decía, non que ela era unha exiliada pero como titulan a súa memoria, espero unha residente privilexado, fin e o cabo, porque entrou en, en Francia tamén avalada pola condición de ser filla de quen era, o que lle tiña moito respeto, que era Santiago Casares Quiroga. Entón, tamén quixo destinar un pouco a súa vida a devolver esa xuda, ese afecto e esa prestancia que tiveron para, para, ela, para con ela e para a súa, para a súa familia. Ben, con Camí, isto é o inicio dunha grandísima e fructífera fructífera relación non, non só persoal porque bueno, moléstame moitísimo que, que parece que María Casares era inferior a Camí ou bueno, na época non, eh, mirábase de igual a igual e ambos tiñan a mesma consideración de feitos biógrafos de Albert Camí ven nela unha figura imprescindible no seu proceder intelectual, de feito, dixo que modificaran a súa escritura, el mesmo di. En as cartas, que, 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 que se intercambiaron Albert ver e María Casares, que por certo están ahora traducidas e recollidas dun libro que se chama Correspondencia, el dille en algún momento que escribe moito mellor, moito mellor que el. De feito, el asudou e escribir os sustos, fixeron varias adaptacións de teatro xuntos, etc, etc, etc. Quero dicir, que les mirábanse de igual igual e ainda con sorpresa, estupor, eh, cabreo, por suposto, teño que tragarme, bueno, todos <laughs> tuveron que tragarse o no pasado centenario eh, nunha revista dun dos periódicos máis importantes de España, que pon, eh, o titular era este, eh, Xuro, María Casares, teño por aí de feito capturado. María Casares, hija de Santiago Casares Quiroga e amante de Albert Camí. Atención, eh? Eso era María Casares. Entón, bueno, pois pues eso, quero deixar claro que a súa relación era absolutamente recíproca, que os dous se aportaron un montón de, de, de cousas e que eran colaboradores, non había ninguén por encima do outro. O que pasa que, verdad, que era, era, era bastante maior que, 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 que María, E ela dice que o perder os seus pais tan xoven, ca me constituiu para ela un relevo tanto afectivo e tamén formativo do que eran as figuras de de seu pai, non? Bueno, pues a partir de aí tamén protagoniza o estado si, o estado de sitio, os xustos, o que decía que ela tamén lle axudou nese proceso creativo de escrita. De feito, o estado de sitio estivo especialmente escrito, xa pensado como protagonista para ela e para Gerard Filip, outro dos grandes compañeiros e referentes, como vos dixen antes, que tamén morreu a edad moi, moi, moi temprana. Non? E, pero a parte destas tres obras que protagonizou, como vos decía, implicáronse en mm, outras montaxes, fixeron tamén a adaptación de Pedro Calderón de la Barca, etc. etc, etc. En este, eh, e aparte de, de traballar con Camín na mesma época, nos anos 40, protagonizou unha das obras máis mm, representativas dentro da dramaturgia de, de Sartre, que foi O Demo e o Bondeus. Eh, mm, A parte de, de de dos autores puramente o filósofos existencialistas, na mesma línea, nos anos 40 e principios dos 50, eh tamén protagoniza obras deste de corte como Romeo e Janet de Anil, que, bueno, un texto basado no, no no famosísimo clásico inglés, tamén unha obra que foi moi controvertida e moi simbólica. Ela sempre sempre se arriscou tanto na forma como do contido das obras a representar, digamos que non nunca entrou no, no teatro comercial salvo nunha ocasión que con ese diñeiro que ganou precisamente con esta obra de teatro comercial pudo comprarse a casa donde, donde morreu na Verne. E tamén protagonizou obras do seu admiradísimo Jean Genet que co compartía unha tese fundamental. Tanto María Casares como Genet decía que o ideal dunha, dunha posta en escena é que se representara unha única vez. Porque claro, o fenómeno teatral para eles era único e irrepetible. Lógicamente, a efectos prácticos de producción, isto era un imposible, pero era unha idea que ambos compartían. Eh bueno, a primeira colaboración con Genet foi nos Biombos. e aínda que ela era moi xoven, xa representou un papel de moitos anos maior, isto pasoulla a María Casares, tamén moito longa da súa carreira, que e daban papéis que non se correspondían para nada nin ca idade, nin incluso co seu sexo, como pasou tamén como, como Genet, xa que outra das obras que representou de Genet é ela, na que interpretaba o papel protagonista do, do Papa. E foi tamén un, un dos seus grandes papéis que obtivo moito recoñecemento xa bastante nunha etapa de, de, de madureza. Pois, aparte destos autores, por así de decilo, que eran que formaban parte do teatro existencialista francés puramente dito, ela tivo unha especial admiración por autores, como falábamos antes, tamén precursores ou que influíron no existencialismo. A parte, perdón, ainda me quedaba tamén a súa admiración polo poeta Paul Claudel, que era representaba, bueno, ti unha especie de de, de, de facía un pouco de existencialismo cristiano e tamén eh, actuou, protagonizou varias obras del quinda chegou a coñecer xa na última etapa da vida de Claudel, e sempre dixo que lle causara tamén unha unha impresión moi fonda, e sobre todo del destacaba a a poética, a poética que tiña dentro da da súa dramaturgia. E logo outro dos grandes papéis que interpretou por Charles Pleygué foi a Juana de Arco no ano 52 e digamos que foi un dos papéis que a consagrou, hai que levaba máis ou menos un ou doce anos xa de, de carreira teatral, pero foi un dos mm, puntais eh, interpretativos de, de María Casares onde tanto a crítica como o público a, a, a moitísimo. No? Vale, e dentro destos montaxes de obras precursoras, ela era admiradora tanto da da dramaturxia rusa, especialmente de Dostoyevsky, do que tamén protagonizou eh dual das súas obras máis representativas nestos nesta primeira década de de actriz que foi Os Irmáns Karamazov e Os Poseídos e eh, de Strindberg A Danza da Morte. Isto un poquiño máis eh máis adiante no ano 1969. Pero sin dúbida, un dos seus dramaturgos de de cabeceira foi William Shakespeare, que tamén acadou as, a, o maior reconocimento de, de, de público e de crítica. Especialmente, eu destacaría por unha parte um, Macbeth, por varias razóns, esta, esta obra fixo dentro do Teatro Nacional Popular, que dirixía o seu amigo Jan Vilar, compañía que permaneceu seis anos, dendo ano 64, ata, dendo ano, perdón, 54, ato ano 60, e unha compañía moi importante dentro da súa carreira, aquí se que teño unha foto, vou na poñer, bueno, perdón, que antes non dixen, aquí está con Albert Camí, unha foto representativa do que era no? a súa colaboración intelectual, Este é Jean Vilar, e, o, e precisamente é a obra de Macbeth, é a facía de Lady Macbeth, é Jan Vilar de Macbeth, no Teatro Nacional Popular, que decía que era unha compañía que lle deu Eh, aparte de unha proxección grandísima como actriz en a que se implicou fortemente, era unha compañía con gran contido social como a, como a ela lle gustaba, pero sobre todo deulle algo moi importantísimo non só a nivel artístico ou profesional, senón tamén afectivo, porque é quen a trascendeu como actriz e quen lle deu a posibilidade, de, como diela de reencontrarse por primeira vez ca súa familia. Refírome que co Teatro Nacional Popular foi co compañía co que fixo as xiras por Latinoamérica e ali a estaban agardando eh, os intelectuais galeguistas, que tamén volvou a, a, a mostrar algunha das fotos. Aquí María Tudor, outro dos seus grandísimos papéis. Bueno, aí está entre xoane Molinari, eh estaba oh, non encontro onde está con todos, perdón un momentiño, eh, que a tecnoloxía el dende logo? non é o meu. Aquí. Aquí están unha boa mostra de toda esta intelectualidade galega exidileada en Latinoamérica que precisamente agardaban non só so polo, pola grandísima actriz que xa era, porque era a gran dama do teatro francés, empezaron no 57, este primer reencontro ca a Galeguidade foi no ano 1957, senón tamén porque, debido a este compromiso que falo sempre eh, para a humanidade, de, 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 compromiso ético e político, por ser filla tamén de Santiago Casares Quiroga, a quen admiraban un montón, recibirona como se fora, non sei, un símbolo, un símbolo desa de a república ansiada desa de, de pasada república perdida, pero que ainda tiñan esperanza dunha terceira república e proyectaban nela como o mellor dos valores republicanos e galeguistas, eh eh e debeu ser un momento moi espectacular porque no Teatro Colón que tuve a sorte de estar recentemente en Arxentina e fun aí eh, e claro visualicei ese momento que un teatro inmenso, non sei se algun os coñecedes, pero unha cousa moi brutal, un dos teatros máis importantes a nivel mundial e ver como a ovacionaban e tuvo que sair a saudar despois da representación máis de 15 veces. E iso que era un teatro que precisamente por este contido social e que, e que concebía a todos os membros do equipo en igualdade, e Vilar, o director, e a propia concepción da compañía nunca permitía que fora un, un actor ou unha actriz que levara as ovacións, pero neste caso comprendía que era unha cousa moi especial, que non estaban só honrando a actriz, senón que tamén estaba honrando a esos valores tan importantes e tamén tan compartidos no? que, que representaba a figura de, de María Casares. Entón, Shakespeare tamén a levou a, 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 a trascender. E outro, e, e, outro papel moi importante na súa vida precursor tamén destes existencialismos da tragedia que foi Medea, xa eh, dirixida por un xoven director que coñecera precisamente en Argentina e que se converteu no seu compañeiro artístico, tamén no seu director fetiche, por así decirlo, que foi Jorge Labelli, este director que a tamén instalou instaurou a evolucionar porque era un, un, un director bueno que tamén tuve unha sorte de entrevistar este verán, ten 90 anos ahora mismo, que estaba moi mm, metido no mundo da, da música e, eh, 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 como la di meteume nun mundo da interpretación acuática, que me parece acuática que me parecen unhas palabras moi fermosas eh, eh, este Jorge Labelli e a partir Eh, a súa primeira obra con el foi valle que ora falaremos, Al divinas palabras, eso os os uniu a Jorge Lavell e a María Casares, e eh, inclán pero el foi quen a dirixiu En Medea, que tamén foi unha das dos papéis eh máis importantes da súa carreira e que precisamente se entronca claramente con esta filosofía ou esta previa filosofía existencialista e humanista xa tamén unha, en unha etapa de madurez absoluta tamén é Cuba de Eurípides coa dirección de Bernardo Sobel no ano 1988 pola que tamén gañou moitos premios e recoñecementos. Digamos que da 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 tragedia grego-latina quedaría con estos con estas dous peles habitadas nela. Eu creo que ela tamén. Eh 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 De tamén da da dramaturxia Shakespeareana, perdón que me que me olvidaba desto, de outro dos papeles moi importantes e tamén curiosos porque volveu a meterse na pel d'un home, foi no Rei Lear en 1993. Aquí, como sabedes, xa estaba, xa lle quedaba pouco tempo de de vida eh toda crítica m, coincide en ver nesa ne, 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 personaxe, nesa posta en escena como algo m, impresionante, o sea, como unha interpretación que, que, a, que te transportaba e que, e, e que creaba ese, ese, ese halo máxico que que a fortuna de vela, porque eu, bueno, vine a interpretar, pero dende a frialdade do que unha, unha grabación non é o mesmo. Pero a xente que ainda coñezo, que tuva sorte de ver interpretar, dice que, que eso que te transportaba absolutamente a ese mundo que creaba e que, e que, que era unha, un, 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 un era máxica, non? que, era, que era máxica a través da súa voz, da súa mirada e da súa xesticulación. Porque tamén era unha interpretación na que se utilizaba moitísimo o corpo e que chocou tamén frontalmente con algo que era vou a contar cando ela ven a España a interpretar o adefesio de Rafael de Rafael Alberti. En esto, en esto me meto. Dentro dos autores españois, con María Casares pasou algo moi fermoso, que o teatro lle posibilitou reencontrarse con todos esos autores que la coñecera na Segunda República. Porque a Segunda República anda que a o trasterro de Galicia a Madrid para ela viviu uno afectivamente como algo negativo porque estaba moi vencellada a terra, moi vencellada Galicia, eh ela dice que o seu primeiro exilio foi o exilio emocional, que foi cando se tiveron que trasterrar de Galicia a a Madrid por los novos compromisos políticos que Casares Quiroga asumía para acá, a Segunda República, pero tamén lle deu pois grandes privilexos, a do Instituto de Escola que falábamos eso antes, eh, coñecer a elite intelectual, cultural e artística do momento. Entón, ali relacionábase con Vallinclán, incluso la conta que, que Vallinclán atuvo inda de pequena no, no colo. Relacionouse con Margarita Xirgu, con Lork, con Vallinclán. Por grazas ao teatro, igual que lle permitiu reencontrarse ca súa irmá, reencontrarse cos, cos exiliados galeguistas, tamén a devolveu a esos referentes infantis e adolescentes que la coñeceran na Segunda República dunha outra maneira. Lóxicamente, Lorca xa fora asesinado, nunca o volveu a ver, pero sí protagonizou grandes eh, obras da dramatúrxia lorquiana que lle deron moitísimas satisfaccións tamén sí que volveu a reencontrarse ca irmá de Lorca que fora eh, profesora súa precisamente no Instituto de Escola. Eh, precisamente Lorca foi quen a uniu de novo con Margarita Xirgut. Este é unha anécdota tamén moi fermosa. Ela estaba obsesionada por facer algo con Margarita del do principio dos, dos seus tempos. Margarita, aparte de, do nivel personal que estaba, que tiña relación ca familia dela, Eh, a primeira vez que vi unha interpretar no teatro español facendo Yerma, onde con de Margarita Xirgu era a protagonista de Yerma. E de feito di que unha das interpretacións que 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 máis se impulsou a ser actriz foi foi esta. Foi ver a Margarita en escena. Entón ela quedaralle eso da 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 infancia da adolescencia e quería eh facer con Margarita desde do principio casi do do seu exilio, bueno, del que empezou a ser actriz, de feito hai unha, unha correspondencia epistolar bastante contínua que eu tuve a sorte de ver tamén na, de ler e de ter eh, copia na, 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 do exilio non común eh, bueno, non común porque ele estaba en París e eh, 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 Margarita estaba en Latinoamérica entón chega o ano 64 cando María Casares e Margarita Xirgu poñen en escena Yerma, esta vez Margarita, sendo eh, a directora e María Casares asumiu o rol protagonista de Yerma. Boa, tamén teño un par de fotos desa montaxe e foi moi importante por moitos motivos a parte deste reencontro con Margarita cada dramaturgia lorquiana era a primeira vez que ela interpretaba en español, porque realmente ela era unha actriz francesa, nunca xa máis interpretaba nin en español nin en galego máis que recitais de poesía que la daba a favor da República eh, de, de versos de, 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 de poetas represariados. Eh, eh Aquí está. este é unha das fotos da montaxe de Yerma. Eh, non, non hai máis. Pois, sí. pois este é unha das montaxes de unha das fotos da montaxe de Yerma. E aparte de Lorca, de, de Margarita, eh, de Vallinclán, tamén é unha figura clave no seu proceder artístico, como decía antes, eh, tamén en castelán interpretou Eh, primeiro Divinas Palabras da man de Jorge Lavelli e esa colaboración artística que mos decía que durou 30 anos acabou tamén poñendo en escena a triloxía de Comedias Bárbaras de Bañinglán, que tamén, como sabedes, pues, pois ten un pouso claramente existencialista e humanista. Pero, sin dúbida, un dos referentes eh, das persoas máis importantes a nivel persoal e artístico que habitou na vida de María Casares e co que tuvo tamén unha correspondencia constante no exilio foi con Rafael Alberti. E por que digo isto? Porque Rafael Alberti é quen lle posibilita a María Casares a volta a España despois dos 40 anos de exilio. Este compromiso do que falo sempre chegou ao nivel de que ela nunca quiso volver a España mentre o dictador estuverá morto. E este compromiso tamén existencialista fondo co exilio e ca república foi que pese ter innumerables ocasións de facerse cidadana francesa, nunca quixo selo ata que morrera o dictador mentres quería ser unha desplazada máis, unha exiliada máis como os seus compatriotas. Entón Rafael é quen lle posibilita a volta a España porque ela nunca quixou volver sin sendo a mitad de si sí mesma, como ela decía. O sea, non quería volver sin algo de teatro porque ela era ser en teatro. E por eso a proposta de Alberti para, para, para protagonizar o Adefesio, no ano 76, inda estaban os tempos moi convulsos, eh, acepta e volve a, pechando estes 40 anos de exilio da man dun poeta, da man dun home do de teatro, pero eu creo que tamén de algo moi importante, dun exiliado como a ela, porque eu creo que todas absolutamente todas as decisións que tomou María de casar en la súa vida estaban moi meditadas e sempre foi unha persoa moi simbólica, moi simbólica e creo que isto facilitoulle volver como ela realmente realmente quería. E di tamén nessa entrevista que lle concedeu a José Monleón o seguinte: El hecho de que Rafael viniera a mí con el adefesio me salvó la vuelta a España, porque últimamente, cuando decía cortar con mi condición de refugiada y volver a España, pensé en hacerlo sin trabajar, pero al mismo tiempo me desagradaba el aire turístico de ese regreso, aparte de que, al menos en un caso como el mío, después de trabajar tantos años en el teatro, creo que no debe separarse la personalidad teatral de la vida privada. Ambas van juntas e tenía a impresión de que a España iba solo a mitad de mí mesma. Por eso a propuesta de hacer el decesio me llegó como unha salvación, o que dicen que os de seus comenzos artísticos para ela vida e teatro foi un concepto absolutamente indivisible. Esa por último, propiamente do, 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 do tema puramente teatral hai outra personalidade que a ela lle impresionou moi fondamente é que todos eh, o seu entorno a empurraban a coñecer e a traballar con Antonín Artau, bueno, pues outro poeta filósofo de, de referencia da época, tamén co que tuvo a a sorte de traballar nun nun recital poético, bueno, a sorte ou non sei, porque creo que lle deu que harto, lle deu bastante <laughs> bastante caña e foi no ano 1945. Esta grabación, de feito, tamén tiven a sorte de escoitala en na Biblioteca Nacional francés, está aí recollida e a verdade é que a veces tiña que apartar os cascos porque a entrega e esa voz dela que parecía que viña da ultratumba, bueno, nun estado absolutamente catártico, é é bastante é bastante, bastante impresionante. Eh, bueno, está, eh, de feito esta, esta, este recital poético foi proibido e logo chegou a, a, a poder escoitarse xa na, na Francia na Francia liberada, non? Eh, despois eh, falamos de teatro, falamos da súa vida, pero tamén un aspecto de María Casares menos coñecido que é tamén que non pudo desenrolar porque a súa vida estuvo absolutamente condicionada polo teatro, nunca para o de traballo, o sea a súa a súa obra é inmensa pero sí facía algo moi ben, que era escribir. De feito, todos dicen que foi unha pena que María Casarel non chegara a escribir máis, porque é verdad que tiña, eh, tiña unha impronta moi, moi boa, un moi persoal. Eh, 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 precisamente as súas memorias eh, que eu, se non lestes a consello vos, de feito, xa están, traducidas, están traducidas o español e tamén o, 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 o galego. E é unha clara mostra deste, desta poética existencialista das que volevo falando, tanto xa non é no seu proceder vital, xa non é na súa creación artística, senón que sí que tamén está na impronta da, da escritura. Non? E ela necesitaba escribir estas memorias di, para darlle un cabal sentido a súa existencia. Despois desta volta a España, que foi moi controvertida, que pechaba os 40 anos no exilio, cando chegou a Francia, empezou a ter a necesidade de ordear as ideas e de deixar por escrito esa, esa búsqueda esa búsqueda da, da, da identidade. No? Así, escribe no, no ano 1970, a man, tamén se pode ver como con todo cho de tachóns e tal, ela escribiu sin ninguna revisión, porque decía que para que fora viva esa escrita necesitaba que non hubera correccións nin nada. Está. Por eso hai hai partes da, da, das memorias que, da que, que son moi fermosas e moi potentes, si que notas que necesitaban unha, unha, unha voltiña de escrita, pero ela decía que era que quería que as súas memorias foran como ela era, así, a borbotóns, con paixón, ese, ese sin ningún corte ou, ou repensamento. Non? E... E ela di tamén da, de, de por que esta necesidade de escribir residente privilexada falo da seguinte maneira. Era unha necesidade de buscar unha identidade, unha necesidade de dar sentido á vida. O hecho de que en os diferentes momentos de crisis de mi vida, que hacen unha metamorfosis cada vez, la máis grande, quizás, quizás, la que cerraba un pouco todo, era a volta a España tras 40 anos de exilio. E eu, bueno, para rematar a miña intervención, para que vexades, esta calidade de escrita de María Casares, esta indisubilidade da, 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 creación artística ou teatral cabida, gustaría -me ler un pequeno párrafo eh, de residente privilexiada, pero antes simplemente tamén decir que aparte destas, destas memorias, que por así decirlo, mal grande que ten la como escritora, podese ver tamén esta, esta calidade e esta forma concreta de pensamento e de escrita Eh, aparte de artigos que que sobre cine, teatro, especialmente ten algúns artigos moi, moi interesantes sobre a dramaturgia de Vallín tamén están recollidos nestas cartas que falaba antes da correspondencia entre Albert Camí e María Casares e tamén as cartas que se mandou co seu pai que están recollidas por María Lopo, tamén que con eh, perdón a verse a topo para exactamente decir ben, sí, aquí está. Eh, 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 correspondencia entre Santiago Casares Quiroga e María Casares, por se alguén queira apuntar, do 46 ao 50, editado por Baía Edicións no 2008. E ora si, sí, para rematar, vou darlle voz a a esta muller, a María Casares. E despois dou vos a voz a voz a vos, que o máis importante nisto son os coloquios, as reflexións, se, se queredes preguntar algo ou comentar o ou que sexa, será moi benvido. E así. A miña patria é o teatro e os dramas, as traxedias, as farsas, os melodramas, os ainetes, os bodevís, milagres ou misterios, toda a comedia humana, en fin, que ali se representa e na que eu vivo. As informacións que ali se aprenden sobre o mundo e os seus habitantes fan os meus coñecementos. E a miña experiencia da vida sería ben cativa se non tivese para man ensinar o caleidoscopio rápido de aumento que má reflicte no teatro. Coñecín no escenario máis problemas, dificultades, incidentes, accidentes, fracasos, triunfos, praceres, alegrías, éxtases, acontecementos de toda clase e de toda envergadura que todos cantos podería acumular na máis rica das existencias. Viaxei por todas partes, no espazo e no tempo. Coñecín a Xoana de Arco, María Tudor de Inglaterra, Catarina de Rusia, Fausto de Wittenberg, Teresa de Ávila, Amedea dos Gregos e San Juan de la Cruz. Vivín meses na intimidade de Sénica, de Hugo, de Peguí, Shakespeare, Calderón, Pirandello, Kleist, Ibsen, Strindberg, Racine, Maribó. Partillei as fascinacións, as decepcións e os abrallos dos artistas do noso tempo. Vivín nos palacios do redacemento, os castelos da Idade Media, as ruínas do Imperio Azteca. Cabalguei as monturas das Amazonas, atravesei portas pechadas, atravesei os séculos. Camiñei do outro lado dos espellos, sobrevivín a guerra, a peste, a mesma morte. Fun a morte e a vida, e o home e a muller, Unha planta, unha serpe, unha illa no Océano Índico. Vivín cén destinos, sufrín os máis graves casos de conciencia. Matei, traizoei, fun verdugo e mártir, sádica e masoquista, tirana e escrava. Representei as máis belas historias de amor. Receptáculo das forzas vivas que nos moven a todos, transfigurada en bruxa pola vontade do poeta e a máxia do teatro, levaba en min o vello xesto como aquel outro que ia vir. Coñecía a vindeira silueta que estaría mañá de moda, sabía o camiño que ia ser inventado. Preparei al descubertas, anunciei os capítulos e os renacementos, proclamei a guerra ou a paz. Viaxei, viaxou, grazas. Eh, moi ben, pois comezamos agora con a quenda de palabras. Está o meu compañero Anxo ali co micro, así que levantade a man quen queira facer preguntas. Xusto unha hora, eh? Sino que quedou perfecto. Uh, uh. Sí? Hai algún man por aí? Aí, Paco Ramírez. Bueno, antes de nada, eu quería dicir unha cousa que iba a dicir ao principio e olvideime. Eu quería dedicarlle esta conferencia a alguén que sei que moi especial María Casares para él a un dos fundadores ou prácticamente un dos primeiros impulsores da Ula Castelao que é Paco Ramil así que un aplauso para él e grazas polo seu afecto a María Casares Así que Paco, se queres decir algo? Vamos a ver, grazas, eh, por, por a túa intervención que foi completa, maravillosa e, e meteu o teatro do mundo dentro da, do personaxe. Quedeime eh, simplemente con as ganas de que non desenroladas un pouquiño máis o tema de Dostoyevsky e sobre todo os personaxes que ten na obra de, dela no teatro e que valeu moitas das, dos diálogos con Camus na, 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 correspondencia esa que fichaxe antes. Mm. Sí. E refiérome a cando o tema da do lexiste os justos. Sí. Eh? Nos justos aparece un grupo de xente donde eh, prácticamente van van a, salir van a, salir a, van a salir, eh, descoidados e de repente aparece eh, a tropa rusa que vai intentar fusilar a toda a xente que aparece na iso. E dun golpe ela dice, cuidado, que hai nenos. Eh non podedes, non podedes. E é, sí. sí. é a protagonista. Dora, sí. Dora. É a protagonista deso, e por aí... Bueno, eso interesoume moito. Tampouco quero levar agora o protagonismo de, de, de todo isto, pero quero decir tamén que que a visita que fixechas a Colón é moi importante porque nosotros en Galicia, como sabes moi ben, sempre temos a disputa, pero por que esta señora non veo a Coruña antes de, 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 de salir para arriba? Hai 50.000 explicacións, etc. E entre outras, porque ela estaba enferma cando se foi de Barcelona, es sí. eh fuxida eh, da outra na, no tema de, de Alberti do Defesio, si. Sí. do Defesio estaba enferma. Estaba moi enferma, demais, tú a punto de morrer, os sea, unha apatitis terrible. E sí. tuvo que escapar por mm. por eso. Mm. Entre outras cousas porque, bueno, quizás tampouco confiaba moito na nos médicos franceses, pero iso é outra cousa que non non discutamos. Eh nada nada máis eh gracias novamente Isabela, fixecho moi ben e eh, quedou quedou toda toda, toda os, o público vai quedar abrallado da, da importancia e do tono que lle deixa a conferencia. Gracias, porque mira, eu mira, eu trouxe un montón de papel e logo non mirei ningún, eh? o que, non sei por que paso este traballiño porque logo é eh, que mm, non leo nada. O sea, que espero que non me quedará nada, pero vamos. Xa xo moi ben. <laughs> por gracias. Tarde, gracias. O de, o de, bueno, respecto de Coruña, bueno, que claro, que, que, que decía igual co de Esther, que non podía entrar porque hai tanto desta muller que hai mil cousas que quedaron fora, o sea, por eso me iba a centrarme un pouco máis no que era a súa implicación no, no existencialismo, non? Pero de Coruña é sí, importante porque ela non veu por mitas cousas, unha, unha delas fundamentalmente isto que enfermou porque ela non iba a volver a Coruña, costaba lle muitísimo volver a Coruña porque decía, "Que vou a volver? Vou a pasear polas rúas e encontrarme cos espoliadores, cos asesinos con quen tuvo a miña a miña irmá retida porque non esquezamos isto importantísimo de cruel de que xa máis se lle devolveron absolutamente nada, nin a súa casa, nin a biblioteca, nada. Non lle, non lle restauraron absolutamente nada. Pero ela, o que máis estaba enfadada era porque xa máis se restaurou nos diversos eh, gobernos despois da, da dictadura a memoria de seu pai. E se lle fastidiaba o, o, o plano máis materialista, por así decirlo, o que máis lle doía é que non se restaurara a figura de, de Santiago Casares Quiroga eh, e eso non, non o perdonou, por eso tampouco quixo volver vir a recoller ningún premio e tiña unha relación bastante amor-odio con Galicia, despois da experiencia tan dura que a súa volta a España, que foi absolutamente contrario que viviu unha Argentina con seus compatriotas, que eu creo que tamén tiña necesidade de que eses recordos tan intactos e tan idílicos que la tiña desa de Galicia non se desmoronasen. Eu creo que hai moitos motivos de, de, de plano psicoafectivo e psicolóxico polos que ela, ela, tampouco volveu a Coruña. Agora, se ao teatro a levar a Coruña, aí si volveu bería, pero se non tiña moitas reticencias con ese tempo por e tampouco quería ser eh tampouco quería ser utilizada políticamente e ela vía que o que o que tocaba, e non tampouco se prestaba a eso. Era isto. Algo máis? Podes tú tamén se que porque A mí me interesou moi do irmán, porque non sabía nin que tiña de... Eh, que hai unha historia aí máis oculta ainda. si sí, Xa que publicaxe o primeiro libro de, de María, poderías tirar ti. Se si nadie máis tira, podías tirar ti Sí, Esther, a ver, porque... o que me refiero que a historia de Esther, o problema é que eh, nunca se fala dela e o que decía que desgraciadamente foi a, a que sufriu de toda a familia Eh, máis al, garral da, da dictadura a que saiu peor parada, porque Esther Casares Quiroga foi encarcerada durante prácticamente todo o tempo que durou a contenda na cárcel provincial da Coruña polo simple feito de ser filla de Santiago Casares Quiroga, nada máis. En ese momento, ademais, estaba cunha nena pequena, cun bebé, dou e, e a parte de estar encarcerada durante casi todo o tempo que durou a contenda ela non pudo marchar o exilio en México onde esperaba o seu marido e o pai do seu fillo até o ano 1955 e tivo que estar en réximen de liberdade viciada o sea, e, que, é que foi foi dantesco e o peor de todo é que esta que era unha familia coidada, que todo o mundo admiraba, bueno, o que atípica anedota ¿no? que contan Casares Quiroga. Eh, míralo, gloria, estos que me tiran flores dentro de pouco, no di naranjas para suavizar María Casares, pero dixo literalmente tiraránme bóstas dunos anos. Pois iso que pasou un pouco con Esther Casares Quiroga, que de ser nunha familia admirada, unha familia culta. ¿eh? Ela era unha repudiada absolutamente entón quedou soa eh, morreu moi nova tamén e eh, por eso digo que unha historia moi complexa que foi a que, a que, a que sufriu as consecuencias dunha maneira máis grande eh, tamén é bonito por outra parte como acabou a relación de María Casares Ester que o teatro a María Casares sempre lle fixo de, de, de vínculo eh, simbólico e eh, sempre a levou a lugares afectivos. E precisamente tamén grazas ao, teatro no 68 volveu a reencontrarse ca súa irmá Estera, ca súa sobrinha en México, gracias a Xiral de Teatro. Entón, quero dicir que, bueno, o pouco despois, de feito, foi un encontro moi potente porque os poucos meses eh, Esther Casares morre, morre no exilio, nunca volveu a, a Galicia nin nada. Entón, por eso digo que unha, si é unha historia cruel é que, é um, que contrasta totalmente co, co, exilio que tuvo María Casares, porque pese a todo, pese a dureza, as injustizas, etc., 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 realmente o caso de María Casares é o caso dun exilio triunfante. O sea, ela triunfou no exilio e a súa irmá Esther, sin embargo, a a cara máis cruel de de, de das consecuencias da guerra da dictadura e do exilio. E tamén lle pasou un pouco a Casa Esquiroga, que de telo todo morreu enfermo de etc. etcétera, etc ¿no? Entón, bueno, aí tamén é interesante eses dous casos de das irmas de como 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 se xestionou ou como lle tocou vivir o exilio a cada unha delas, ¿no? Eh, é verdad, casi ninguén sabe que, que Esther existe, pero sí, Esther existe. <laughs> Existiu. Sí? Bueno, a mí, desde logo, me parece que Fisech un traballo impresionante, non é necesario recuperando esa figura, porque, según teño entendido, é unha muller que nunca renunciou a súa orixe galega, non? sino que ao principio, cando empezou a estudar en Francia, tiña moitísimo problema precisamente por ese acento sí. non que tiña e ela nunca renunciou a iso, sino que todo o contrario, decía que era un xeito de denunciar o porqué de exilio ela estaba aí, non? Sí. O sea, de denunciar un pouco a dictadura. Si, sí, é de é de é de símbolo de identidade, porque o que dicía antes, ainda que ela se universalizou grazas ao teatro, eh ela sempre defendeu a identidade eh galega. E non só en Francia, en Francia o final o acento era algo que incluso valoraban, era xa un acento medio entre bretón, galego. Ela o que levou fatal é cando veu aquí precisamente para para actuar no Adefeo, e o os seus, o sea, ese intentou castrar o acento galego en España e incluso o, o día si, sí, se, o sea, en Francia que chegou a ser un das mi, dos meus valores incluso como actriz, esa musicalidade ou que polo menos nunca eh, eh, tivo problema que aquí no quero o ela consideraba o seu país eh, selle intentará castrar a súa identidade, a súa esencia. Eh, claro, nin falar porque eu creo que bueno, ela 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 debía ter un carácter tamén bastante <laughs> gracias, grazas que que nunca se se deixou eh, do, do mar ou domesticar ou como se queira decir, foi unha unha muller absolutamente cuns mm, valores mm, que defendeu ao longo da súa vida. Pero sí, o do acento galego foi terrible. E aparte, no, descolocou un montón. Eso sí que creo que lle foi unha das cousas que fixo a súa volta a España, aparte de outras, que era ainda había, había moita controversia, o sea, ainda tiña eh, que ter eh, vigilancia no seu camerín, estaba amenazada de morte en varias. Colbión de Llené, tamén estivo amenazada de morte por grupos neonazios, o sea, quero dicir que ela sempre foi unha, unha, unha valente e amigo que mal me sorprende dela é que na época adulta vale, pero ela empezou cun compromiso radical prácticamente dende a súa infancia e iso é o, o curioso, non? Esa, esa madureza exagerada e ese ese sentimento de de compromiso tan forte. O sea, que por iso digo que eu creo que tamén é que un nos vamos facendo, pero tamén é moi importante a procedencia, no? Eh tamén a educación, as ferramentas que che dan para irte construindo como ser humano. Por iso tan importante a aula castelao que siga facendo esta semana del de filosofía, encontrose que e que nesta sociedade tan da dictadura de imaxen e tan teledirigida no? nos permita ter inda foros de, de debate de de capacidade que desperta capacidade de crítica reflexiva. Así que animo a todos, a, bueno, por suposto, a, eles a seguir con estas eh, esta semana de filosofía fantástica, este traballo que fan e, e, e por, eh, por suposto, os espectadores, espectadores que veñan porque senón as cousas morren. Eu sempre digo, que en, o que non se ve, morre, o que non se fala, morre, igual que a lingua, eh, igual co pensamento, igual que todo. Moi ben, alguna palabra máis, se si non xa imos cortando. Vale, pois moitas gracias, Sabela. Gracias a vos, gracias a todos. Gracias.